a que cheira, papá? Cheira che raro Pois pues, se cadra razón, eh? Algo fede Será mellor que lle preguntemos o Tigre do futuro O Tigre do futuro O podcast de A que cheira, papá? Benvidas, un día máis o Tigre do Futuro, o podcast que facemos dende o Magazine Cultural A Que Cheira Papá, Ai, canto precisamos de santuarios. É fácil esquecelo, metidas no continuo virar do día a día, que en realidad case todo o tempo estamos loitando, pensando en uf, que, que teñes que facer hoxe pola tarde, non esquezas mercar pasta de dentes, Uf, ese correo que leva esperando contestación xa un par de semanas. É argumentable que vivir consiste fundamentalmente en aprender a xestionar todas estas microderrotas e seguir para adiante, tamén porque non hai outra dirección. Por iso son tan importantes os santuarios, ter un sitio onde poder poñer o resto en pausa, ou onde facer un simulacro a falta de algo mellor de victoria, de que vas gañando. Non consiste isto en ignorar o mundo, ou polo menos non completamente, senón recoñecer que tampouco o mundo vai a ir a ningures, e polo menos podemos pasarlo ben un anaquiño. Algúnas cheiders puidemos ir este fin de semana ao Culturgal en Pontevedra que eu creo que funciona un pouco como santuario para a cultura galega. Son conscientes de que o Culturgal recibe críticas, algunhas ben fundadas, de ser un evento un chisco endogámico ou masturbatorio. Dous adjetivos que me decato agora de que combinan bastante mal xuntos. Fora bromas, podo entender as críticas, de verdade, pero entendo moito máis que un Culturgal o ano, polo menos un, é moi necesario poder convocar a canta xente fai cousas en galego nun mesmo lugar durante un par de días e coñecer algún proxecto novo, desvirtualizar a coñecidos das redes ou ver a alguén por un corredor e vesbellar mira, mira, creo que esas teñen un podcast. E sentir en definitiva que temos un sistema cultural diverso onde acontecen pois cousas. E sair dali pensando que o pasaches ben que quizáis todo é un pouco un simulacro, mas que tamén hai moita verdade naquilo de fake it till you make it. Tamén no Tigre queremos ser un santuario para vos, para que pasedes un anaco coas nosas lerias e idealmente aprendades algo ou botedes unhas risas. Mas tamén para nós. Nunha noite fría de novembro como a de hoxe, chove fora, pero sempre podemos reunirnos ao redor do lume do oráculo para contarnos historias. En fin, eu son Guillermo Rodicio, e para contar os mellores contos neste noso santuario, teño hoxe comigo as mellores compañeiras. Por unha banda, Violeta Pérez, poderosísima psiquiatra, que seguramente podría resumir con un termo termotécnico toda esta pretenciosa introducción que acabo de hacer. <risa> Narcisismo. <laughs> Hay necesidad imperiosa de empezar falando siempre, ti. ¿qué tal, Guille? ¿Qué tal, qué tal, tío? Muy bien, aquí, muerta de frío, de verdad, eh. bayo cero. <laughs> Baixo cero, si sí. Bueno, case, non. No, no. no. Ah, bueno, un gradiño, nah. un gradiño. Non me podo queixar. Hay pérbol, necesaria, necesaria. Exacto. Tamén está con o Darío MJ, que estivo comigo no Culturgal, aínda que el montou performance na que analizaba todo como se fose un alienígena que nunca escoitase falar de Galiza. Que tal, Darío? Hola, eh, non sei sé que Galiza, pero sí. Galiza. <risa> <risa> Este ches no cultural e ainda así non aprendiches so, o nome nin nada. Eu oh, ainda non sei que, sei aquí, que que, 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 me, que me explique. Que oh, non, no explique. Que. Que, que por favor, por favor. Indignarse no medio do cultural como se xinto que alguén che explique cousas, sabes? <laughs> <laughs> Home, co café era para indignarse, iso si. Sí. <laughs> <laughs> non era tan malo que esa xeración. Bueno, xa me era por facer a broma. A performance, a performance. Ya, eso, performance, performance. E eh, por último, eh, Silvia Rodríguez, que de poder montaría un santuario botánico cheo de flores onde gravaríamos este programa con moitísima máis calidade. Que tal, Silvia? Hola, párceme unha idea estupenda, unha idea estupenda. Vamos, vamos a montar o santuario así, efectivamente. Eu sabía que co, co, co xardín botánico iba a che convencer fácil, eh? Sí, exacto, era, era fácil. Que tal? Pois moi ben, a verdade, eh, a ver a ver oxe como nos sae isto, porque teño unha pequena sorpresa. Uh, joe, que ben, mira, Estou uh. Esto calidade o clickbait, sabes, meter o pequeno clickbait así de primeiras para que a xente atenta, sabes, non se sabe aínda cando te vai tocar falar, pero que estea atenta. Exacto. Agora son a primeira e xa se fai o, <laughs> o clickbait. Pois pues sí, porque como sempre, sei que todas estáis desexando ofrecer xa as vosas historias o tigre, pero como sempre tamén precisamos dunha pregunta para achar a orde. Recordade, eh, amada audiencia, que xa vos dixen no último programa, que podedes mandarnos preguntas vos mesmas para que contestemos nesta parte do programa para resolver a orde das seccións. De feito desta volta, eh, a pregunta de uma, unha señora de Pontevedra, eh, a señora Lourdes, que, que me contou que escoita o podcast eh, polas mañás dando paseos eh, polo Lérez. Penso que é moi boa pregunta, ademais, porque fala dun outro santuario cotía, que é o momento de irse de duchar. É un momento tamén que, que se te permites pode servir para evadirte un pouco do mundo. Así que a pregunta de hoxe, cal foi a última vez que cantastes na ducha? E <laughs> en defecto, que cantastes na ducha? Porque se non resolvemos por calidade. A ver, eu é que non me ducho, entón nunca canto. <laughs> pois pues esta negacionista daliro no sabe oh, que é cúmplice, no, non se ducha ni lista incluso, mamá mía. <laughs> que non, que non. <laughs> Gigi, Gigi Alim, cuidado. Amigo de non me duche sonome un pouco a eh como de otaku, ¿no? No, no, un pouco que tes un sistema alternativo de criptomonedas o algo, sabes, como tes un un sistema super super eh, artificioso para evitar ducharte sabes que pregas unha tecnoloxía rara ou algo así. Préndese lume e reencárnase. Claro, eu, é que ergo me co primeiro canto do galo polas mañás, no mo... na miña cama feita de restos de galeón español e cosas así. Que diz? Almorzo seis ovos duros. <laughs> Como o intermittent fasting, sabes? Ai, mira, non me fales. Levo unhas semana sen comer. O well-being. A ver, a realidade, eu, eu, a ver, eu, eu me todos os días, obviamente, pero eh, o, de cantar... o de cantar eh, non adoito facelo, pero non porque non me guste, senón porque mm, canto moi mal, entón, pois precisamente para non molestar os veciños dado que eu, maiormente adoito ducharme as oito da mañá ou por aí, pois non quero molestar, entón pois non Nunca, canto. nunca cantas. A ver, ten que estar moi feliz para cantar ou moi excitado, o sea, excitado no sentido. <risa> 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 excitado no sentido de animado por facer unha cousa, sabes? Para cantar. Entón non adoito cantar moi. A ver, si, sí, leticando. Eu si, eu canto prácticamente sempre. A ver, a non ser que un día sexa moi moi cedo e e vai a despertar a todos os veciños, case sempre canto, si. E ademais Ademais é que o, os pisos teñen un problema que, que, que non te... Bueno, a ver, poder podes, non? Poñerte a cantar en calquera momento, pero como que sinto esa cousa de que me están escoitando. En cambio, na ducha é como un espacio máis máis protegido, que te van a escoitar igual, non? Pero como que parece que non. Xa. Está máis socialmente aceptado, non? É como, ah, vale, está, está lavando, permitimoslle que polo menos cantes, non? Claro, sí o precio a pagar por ter unha sociedade de xente limpa é escoitarlos cantar. <laughs> é o que hai. a desinfinación a cambio de... Exacto. Entón, oxe? Sí. Moi ben. Eu, mira, a última vez que cantei, recordo que cantei antes de que un podcast que me, que me gusta que somos amigos deste programa tamén porque o Te con Gotas tiña unha sintonía sí. que a cambiaron e a sintonía antes gustábame moito E no sé hasta qué punto de cantar porque iban juntando como frases es siempre you think about Brexit sí. order oh, yo siempre cantando esa fraga diciendo usted no va a hacer nada ya siempre decía en alto mientras me Ay, que era boísimo por favor with the life with the music, the music. Very, welcome. very welcome everybody here exacto eso siempre cantaba siempre cantaba eso por la mañana te mazo <laughs> pues yo pues nunca canto pero oye sí mira vamos oh. ahí Non sei, foi o destino. Eu canto despois da ducha ou antes, porque levo o altavoz. Entón, na ducha normalmente non adoito cantar. Pero hoxe xusto sí que cantei, así que esta mañá. Uh, Podería ser que cantaras mol chat doma. Non, porque se non choraría, non. Hoxe tocou, hoxe tocou cariño. O oh, cariño. E Ti que cantaches, ti que cantaches Silvia, porque se non resolvemos por calidade, eh? Resolvemos uh... aquí por calidade. Eh? o, o meu ten unha pequeniña unha pequeniña historia hoxe porque eh, como mentres vos estabades polo culturgal eu estaba facendo tamén algo bastante necesario que era asistir a unha manifestación Olé. de horras pola sanidade pública que a teñen un poquinho abandonada por alá Olé. e ali estábamos pois, unhos milleiros de persoas que non saímos na TVG a ver se si por polo menos o tigre nos fai algo de caso <laughs> e, e estaba por ali e tiñan posto de fondo eh, a canción Morriña de Bayuca oh. entón cando, cando, volvín a casa que estaba, facía un frío, chovía e fun a dar unha ducha un poquinho para entrar en calor e aí sí que cantei Eh, morriña de Bayuca. Bueno, gaña Silvia. Eh? Uf, a máis de paliza. Sí, a, sin dúbito, a, sin a, a Silvia sindicalista gaña de paliza. Bravo. <laughs> E xa só pola elección do tema tamén, sí, Reina. Oxe costou, eh? creo que das veces que costou máis pillar a pillar a orde do programa, pero xa temos un poquiño resolta. Yes. Vai comezar en Don Silvia abrindo o tigre de hoxe. Adiós clickbait, xa vos lo dixen. sí, <laughs> <xa>, sí, <laughs> sí. Entón Silvi, de que nos vas a falar hoxe? Bueno, pois, a sorpresa de hoxe é que hoxe non vou atraer traer nada de cousas de bellas. Chan, chan, chan. Para que esperaba aí un... Oh, o, algo así, o plot, pero, o bueno. plot twist do tigre. Gasp. O chan, chan, chan tamén me vale. Non, en realidade, o que traigo hoxe eh, pretendía ser unha cousa un poquinho máis seria, pero, pero quedoume así un pouco unha crónica dunha crítica malandante. Ben, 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 ben. Uf, uf. Por que? pois porque eh, vou falarvos de, de algo que, que nunca vin a verdade, e que non do que non controlo demasiado vou vos falar de Nordic Noir Bueno, pois por que vos vou a falar hoxe de esto de, de Nordic Noir? Pois vou vos falar disto porque eh, hai uns meses Eh, lin un artigo que me pareceu que era moi interesante, un artigo académico, eh, agora ven así a parte un pouco máis serio. Eh, no que dous profesores de criminoloxía facían un un estudo sobre o xénero Nordic Noir e eh como serve un pouco para ou en que medida representa a realidade sociocultural de eh dos países escandinavos. Estes dous homes eh, chamanse, estes dous profesores chamanse Keith Hayward e Steve Hall que, eh, non me resisto porque isto foi petición expresa de Philip serían para nós Cayetano Herbas e Esteban Corredor Que Isto es, vai chegar un punto en que vamos a decir directamente o nome traducido como unha vontade de que ninguén nos entenda nunca, sabes? Sí. Claro, espero non encontrarme estos tipos nunca en un congreso porque vou a pasar fatal, pero bueno. Con Cayetano si Con Cayetano sí, eh. sí pobriño. De que Keith, estuvemos un bon rato pensando, Keith, como traducimos Keith? E Philip dixo, tira de Cayetano e xa está. <laughs> tira de Cayetano pois basicamente bueno así para facernos unha idea do que é o nordic noir que imagino que que xa sabedes, bueno, de feito seguramente sabedes moito mellor que a min, serían pois todas estas eh series sobre crimes, asesinatos e policías que están ambientadas en en países pois pues, escandinavos, ¿no? en países nórdicos Eh, o que estes autores fan, eh, eles son, eh, traballan unha cousa que se chama eh criminoloxía cultural, no? Que basicamente o que é analizar a a criminoloxía, pero dende un punto de vista moito máis amplo da cultura en xeral, Entón, pois, por exemplo, analizan unha das cousas que fan é como as representacións culturais, pois, eh, as series de televisión, a música, eh, a literatura, en que medida representa ben como é a realidade criminolóxica dun sitio concreto dun país ou dunha rexión. Si, sí, sí. E entón o el que fan, é, é, fan esta análise pero a partir do do Nordic Noir. E en xeral a súa crítica así global sería que eh din que estas series un pouco tamén polo tipo de xente a que van dirixidas, non o público que van dirixidas que polo que din pois é eh sobre todo así un público de de xente de clase media, ou mellor con unha ideoloxía un poquinho máis eh máis conservadora, non? Entón din que mm, quere representar un pouco a idea, ofrecer unha visión realista da sociedade escandinava, pero realista entendida como eles queren ver, ese público quere ver a sociedade escandinava. Non sei se sí, sí me si sí me entendo, sí, non? como é xa que Así un nesgo de, de autoconfirmación, sí. Exacto. Exacto. Igual que nos periódicos, sí. Un pouco supremacismo aí nórdico. Sí, pero... un pouco quero quero ver que se vexa a miña sociedade perfecta ou casi perfecta, digamos, non? Uh -huh. Entón, ofrece esta visión que pretende ser realista e o que é que en realidade o que fai Eh, que en realidade non é para nada realista e como que mm, tapa un pouco o que sería a a a verdadeira realidade que hai agora mesmo nos países nórdicos, non como que se fai mm, ter unha visión que non é a realista de desa de destes lugares. E cando acabei de ler o artigo, que xa vos digo, isto é un resumo super super eh breve, o artigo en realidade ten moitas cousas que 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 se me escapan, non, que non que non entendo moi ben, porque é como moi teórico e conecta claro. con cousas moi complexas, pero cando o lín eh, mentras o lía pensaba, ui, isto eh conecta moito as cousas que están dicindo estes dous, o Ca Cayetano e Esteban, eh, conectan moito moito co que temos aquí e con sí. moitas series que temos aquí, non? Co que foi acuñado por The Guardian como o Galician Noir, non? O noso o noso Galician Noir. Sí, sí. Aí no marzo creo que saíro aquel artigo de Exactamente. Sí, sí foi foi en, en bueno, de feito o artigo sobre o Nordic Noir publicouse en febreiro e o artigo sobre Galician Noir en The Guardian É de marzo, o sea que sí. é como unha cousa así bastante bastante recente. Eh, a primeira dúda, si que sí que vos planteixo é eh, que metemos no concepto Galicia Noir, ¿non? Porque a ver, hai algunhas que algunhas series que é moi claro que as metemos aí, pois tipo O sabor das margaridas, metémolo aí, A desorde que deixas, metémolo aí. Uh -huh. Eh, néboa, que quizais non é tan famosa, tamén a metemos aí, pero a, as veces Serra Moura eu metería aí moi claramente. Sí, Matalobos tamén Matalobos... Pero, por exemplo, as veces o artigo fala tamén de Fariña. Non sei ata que punto Fariña o metemos en Galicia en noar Como Buah, o veis? Para, para min claramente, mm. non? Metería delo. Eu creo que sí. Sí, porque entendo que a dúbida é... Un, polo tón, ou polo ton, ou quizáis porque ten unha perspectiva igual histórica e que pretende como contar uns feitos reais. Bueno, porque non hai un crime en, en un contexto máis que un crime en concreto que se investiga, non? É o que entendo sí, eu. Sí, non como unha cosa máis sistémica, non? Sí. sí. un pouco o que o que fala este artigo de, de Guardian, que me parece moi curioso, é como a maioría destas, ou a orixe un pouco deste Galician Noir ten que ver coa, coa novela negra viguesa que é curioso <laughs> que, que xusto se xa Vigo, non? que se escolla Vigo como o escenario de, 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 dos crimes e todo isto, é, é curioso. Ainda falta por escribir, penso, eh, unha novela nas luces de Vigo, será no futuro chegarán, non? apagou as luces de Vigo? Descúbreo nesta famosa with novela. With the light, with the music. Exactamente, <laughs> que fai o artigo é, é moi curioso, non? Eles centranse en tres aspectos fundamentais que eu creo que se poden ver bastante ben tamén no Galicia no O primeiro aspecto do que fala é a estética, non? Esa estética melancólica que eles describen, pois esas paisaxes moi características, como con néboa, con mal tempo, eh, e logo tamén esa idea, eles falan de que este, este xénero tivo éxito eh, nos países nórdicos porque ali hai unha, unha grande tradición da mitoloxía, das lendas, que é algo que tamén pasa aquí en, en claro. Galicia. Non? Entón, eso pareceume unha bastante, bastante curioso esa idea de, ah, claro, é que como hai moita néboa e os días son moi escuros, pois seguro que a xente se mata unha a outra, moito máis. <laughs> Sería o revés, o sea, para pa, pa ter que matar alguén tens que sair de casa, tío. Claro, hoxe, mira, hoxe si no... Preguisa. sí, sí, hoxe si nos dicen a calquera de nós, mira, tens que sair fora a matar alguén e como, mira, xa me pode caer moi mal, eh, pero no. <laughs> que a outro e a, a, o segundo aspecto do que falan é das personaxes non? e que son que son eh, personaxes que son psicolóxicamente moi complexos, é dicir, que teñen os seus ixos, case sempre uh -huh. e, e, logo falan isto, eles falan obviamente do, do Nordic Noir pero é que se si pensamos en calquera dos Galician Noir, case se clavan Entón, din que, normalmente, no análise que eles fan, pues, analizan, non sei, por exemplo, The Bridge, The Rain, Dead así varias, Border Town, varias eh, series deste, deste estilo. Entón, di que, normalmente, aparecen os homes como máis mm, emotivos, como, mellor así, como tristes, melancólicos, non? E, en cambio, as mulleres, aparece como ese perfil da detective, heroína, muller, eh, que é moi resolutiva, moi, moi fría, un pouquiño como adicta ao, ao traballo. Sí, e bueno. eso iso aparece claramente, non? si, si. sí. sí, sí. Ejemplo, no, pues no, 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 nos abordas margaridas, en Serra Moura, non? Que temos como a detective femenina que é como o personaxe principal. E... Eh, estes autores din, teñen a teoría de que esto, esto que fan, esto, digamos como é como unha especie de inversión de roles de xénero, pero a propósito. Como para intentar mmm, facer ver que a sociedade nórdica, pois que, bueno, que aquí hai moitas menos desigualdades de xénero, etc. ¿no? Entón, como que eles tin que, bueno, que tapa un pouquiño Que, que sí que hai desigualdades de xénero e que isto, pois, pues, é un pouco ir ao estereotipo para tapalo un pouco. Hmm. De feito, ves incluso nas series que non son noir, nas series nórdicas, estaba pensando agora en Borgen, non sei se coñeces esa serie política danesa que tivo como moito éxito internacional sí, e a súa sí. protagonista tamén hmm. é unha muller que está como en altos cargos políticos e eh, cadra perfectamente con esa idea de que a ficción se echa como unha representación de que as mulleres tamén poden ocupar esos cargos, non? En vez de ser unha, un reflexo da realidade, ten un punto como de do, de onde queremos chegar máis que de onde estamos. Do que queres oír que era un hmm. pouco o que falábamos antes. Hmm. Eh, e o terceiro punto que penso que é así como un pouco unha idea global que teñen é eh, eh, como eso, intentan representar unha visión realista do sistema de benestar e os autores din que, claro, que é, en realidade é incapaz de, de amosar como a, os cambios, as transformacións sociais que se produciron nos países escandinavos coa chegada do, do neoliberalismo. Non? E, basicamente, o que di é que non é realista e faille dúas críticas fundamentais a ese, a ese realismo. Non? por unha parte, di que abusa do, do retratismo ou do costumbrismo, non abusa demasiado desa idea estereotípica de unha vida no rural, longe das cidades, que ten así como un toque exótico que eso moita xente, se si falastes con xente de fora de Galicia sobre calquera dos Galician Noir, sempre, a min polo menos, sempre me falan disso, de como, ai, que, que ben, claro, aí así no rural, como, como en a de que deixas, que si va, claro, os profes novos, claro, fan a ja vida imposible, tal. Como. Pero, pero hai internet? <laughs> sí, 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 eu dixo outro día. Sí, é un pouco totalmente esta idea de un rural que non ten moito que ver co que é o rural sí, en sí, realidad. Sí, sí. Non? Un rural atrasado aposta, non? Polos guionistas. Si, sí, como completamente illado, onde a xente non se entera de nada, onde a xente non sabe o que é o WhatsApp, ou pouco máis, o xe, non sei, un pouco así. E a, a segunda crítica que fan, que tamén atemos aquí, é o sensacionalismo. Non? Mm. Eh, falan de que hai moitísimos detalles macabros nas historias, guións imposibles e logo, e isto sí que conecta un pouco coa parte máis criminolóxica o tipo de delitos que aparecen. Yeah. O sea, vamos a ver. Serra Moura, por favor. <laughs> o sea, en Serra Moura houbo trato de seres humanos, sectas, grupos organizados do leste, nazis, eh, houbo de todo ali. Nazis, nazis directamente nazis. Houbo, de todo. Por bueno, eso sabe bastante, si sí. Piratas piratas, o sea, eso, cada semana morría un distinto. Era o eu xa decía, pero en ese en esa aldea que da xente viva, se si cada día matan a unha distinta. O sea, e, e entón eso párceme que can, cando estaba lendo sobre o, o Nordic Noir decía, "É que exactamente igual, é eh? exactamente igual." Párceme superinteresante o debate, de feito, dame un pouco de non non de rabia que o estamos tendo porque de feito guai que o estamos tendo porque cando saíra o artigo de The Guardian tiveramos... houve era a discusión eh así no debate público en Galicia e tal e, e en cambio penso que vou como pouca contestación e dende a que cheira papá incluso aí o Pablo Pesado sei que estivo estivera pensando incluso en escribir un artigo contestando ou debatindo porque é un tema que penso que é moi interesante e do que se está construindo discurso pero desde fora e aquí onde quero dicir, explicarme. Tenho a sensación de que o Galicia Noir, o, a idea do Galicia Noir, o xénero negro galego, eh, ten como unha doble visión que é como se fai dende fora e como facemos nós E responde a dúas dinámicas distintas, eu creo. Eh, por un lado, a que non que non sería tanto a, a, o caso dos, dos nórdicos, sería como fan os desde España, ficcións ambientadas en Galicia, é sempre unha idea que no fondo é colonial ou poscolonial, que é de exotizar o territorio, exotizar a identidade, non? E sempre Exacto. E sempre aparecen crimes eh, asociados de algunha maneira co, sagrado, mítico, máxico que que é rara esta xente que ainda ten ritos pagáns. Sempre son en entornos urba, eh, rurais e non urbanos, porque polo visto non existen cidades no país. Eh, E, ou, por exemplo, dende punto de vista lingüístico, somos, somos apenas como uns, uns dejes ou unhas palabras que se nos permite ter, pero ninguén fala en galego, porque, claro, é un que menudo coñazo, non? Eh, eso por unha banda, e penso que é interesante estudar dende a perspectiva colonial todas esas ficcións que fan outras, fan outras sobre nós. E desde o punto de vista interno, e aquí onde creo que é interesante pensar en Serra Moura, en Matalobos, en todas estas series, que no fondo son todas producidas pola TVG, o que penso é que hai como unha especie de eh intento de representar as forzas vivas actuando, que a idea de, no, no, o sea, sempre podes confiar na Garda Civil, sabe, sempre como un unha unha presenza de orde nun, nun nun contexto social reforzado a través da idea do do delito, que no fondo é o mesmo que a, ra, a mesma razón pola que saen moitos delitos no telexornal, non a dar a idea de perigo e ao mesmo tempo resolvelo, non? E dar unha sensación de reconforto pero de tensión. Non sei como vedes eso Sí, porque ao final eh a a a idea que había, bueno, falo de Serra Moura porque penso que foi así a que a que máis vi. Eh era un pouco esa idea de temos un un delito, xa vos digo, un delito gordísimo que non tiña nada que ver, afortunadamente, cos delitos que te podes encontrar nunha nunha zona rural de de Galicia e como se chegaba a resolver ese caso, era como ah, o que falas, esa satisfacción de é moi complicado, hai unha trama moi complicada, todo o mundo está aquí metido e resolvemos o o caso. E era continuamente así, non? E chega outra mafia e agora por resolvemos. E agora aparecen uns nenos mortos con ritos satánicos, resolvemos. <laughs> Claro, no no é un episodio de House, pero o componente social do delito é moi distinto, non? O sea, non é o mesmo, este señor ten lupus que, joder, venga a mafia rumana outra vez nesta tempada, sabes? Claro. El <laughs> el <laughs> un pouco ligando coa, coa complexidade que mencionaba des agora, eu estaba pensando cando falaba Silvia dos dos personaxes é, con varias capas, hmm. con moita, bueno, que non con moitas dimensións, digamos. Eh, outro día nun nun congreso falou unha irlandesa, eh falaba un pouco, bueno, da, da maneira de ser eh, que teñen alí, eh, eh enlazaba moito coa retranca galega. Entón pois este, este tipo de, de dobles sentidos, dobles significados, eh, varias capas, diferentes maneiras de expresar algo. É algo como moi, bueno, moi, moi, moi cultural tamén, que, sí. que eu sí que vexo moito na sociedade de galega. Celtic, of course, Celtic. <risas> <risas> Doble pensar, pero en galego, non? Que sí, ademais, antes de show, cando estaba falando Silvia, como unha cousa aberta, que era o tema de como aparecen representada eh, a non sei se a enfermidade mental é o máis correcto aquí, non? Pero sí, como as... As... o que poden ser os problemas mentais asociados cos delitos. Eh? Non sei tamén ata que punto eso está representando un, un, problema social de maneira moi moi errada, non? Uf. <laughs> eu, eu decía que, que o que é curioso é que non abren ese melón tampouco, porque non non falan tanto da enfermidade mental que poida ter a persoa que comete o delito, senón da enfermidade mental, se si es é que ese é o término que poida ter o o detective ou o policía, non, como o o protagonista ou a protagonista da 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 historia. E son eso, pois, pues, temas pois pues, tipo pois que teño un TOC, que que estou son adicta ao traballo e que teño que ter todo colocado ou que teño un trauma da infancia eh co co meu pai e que por este motivo pois me dedico a ser policía. Cousas así como moi sutis, como para para que o o protagonista ou a protagonista non sexa tan Perfecto. Exacto, digamos. fai un pouco que a xente se identifique de maneira máis máis doada co personaxe porque non é absolutamente perfecto, non? Hai como un punto aí de que é máis sinxelo empatizar con alguén, se ves a súa vulnerabilidade. Sí, tal cual. O sea, que Sherlock Holmes era adicto ás drogas. Non, isto que, esto que di Violeta de é máis fácil empatizar con alguén cando ves a súa vulnerabilidade tal vez explica por que esa vulnerabilidade non se representa na persoa que comete o delito. Claro. Na persoa que comete o delito non se fala da súa enfermidade. Porque é humanizalo. De todas as nestas series sempre falase do que é o delito e de todo o rollo, pero non dá orixe, non de por que esta xente de link, ¿no? Que algunas é o, importante. Sí, algunhas das das últimas. Bueno, sí, pero, es Que pero bueno, é verdade que non é o mítico. Só ves o resultado. Que só ves sempre é de forma tendenciosa tamén moitas veces. Uy, sí. Porque eu penso que o subtexto sempre é social, que dicir, sempre é de as forzas do orde estatal poden actuar e van resolver os problemas. Ese é o subtexto que queres transmitir, non andamos atentas, sabes? É no, un A mí quitasme me fariña e... No, e é un tema superinteresante, dentro da perspectiva colonial, é un tema superinteresante. Porque tal cual, en plan, creación de discurso desde España para... beiras veiras intensifais. Sí, o sea, é que en realidad é tal cual. É, é, é divertido porque a movida é que os os eh, nórdicos autoexotizanse mentras que a nos nos exotizan, sabes? Que é esa cousa. O eles sea, eles usan para venderse a si sí mesmos e, eh, e eh, non so que facemos é un pouco como utilizan nos anos para vender outros claro. digamos para vender un sistema no que non somos os putos raros e que é a cousa Bueno, pero tamén parte da cultura e da diferenza está baseada en ese tipo de tradición de ritos e de mitoloxía. A min unha cousa que me fai sentirme orgullosa, non é unha cousa para sentirme, sabes, un bicho raro. No, claro, a cuestión non é que eso se xa máis ou menos cero, senón a ollada, non? A maneira en que as ficcións tratan o tema, claro. non que eso se xa máis ou menos real. Sí. Non é o mesmo ver a película de Xaceo Baño sobre o, a rapa das bestas que xa. un episodio de, de unha serie de televisión española ando hai un asesinato en a rapa das bestas, sabes? Que non é o mesmo. Sí, sí, sí xa entendo o ah. que queres dicir. Bueno, a ver, eu así como, como idea peche que se si non ocupamos aquí toda toda hora abrindo melóns, eh diría que eu creo que sí que está moi ben que teñamos aí unha representación, non, que que produzamos eh pois audiovisual que estea baseado en Galicia, se si fose en galego, xa sería muitísimo mellor, bueno, bueno. e se si xa nos alexásemos de estereotipos, xa sería a hostia. E aí o deixo Pois moi ben, despois desta reivindicación que parecía que iba a ser así como amable e acabou sendo como moi furiosa de Silvia <risa> <risa> Non, devo rollo Pasamos xa a seguinte a seguinte sección do, do Tigre de Oxe eh, Violeta estivera moi cerca en da perspectiva temporal de cantar na ducha pero por calidade de gañar a Silvia pero bueno oh, man, oh, man. <laughs> En todo caso, toca tocache ir de segunda Entón, Bio, de que nos vas a falar oxe? Moi ben, pois hoxe na sección Freud debe morrer vou falar da validación. Oh, o meu tema favorito. <laughs> Pero seguro que non estamos falando do mesmo, xa verás. Mm, pode ser. A validación da que eu vou falar hoxe é basicamente unha podese dicir unha ferramenta, unha técnica eh, unha maneira de facer que a xente sinta que as súas emocións estás, están sendo escoitadas e comunicadas entón enlazando co que dixera na, na última sección que fixera unha das teorías de unha das teorías evolutivas de cale ou a utilidade das emocións é eh, a comunicación, non? Eh, se vos lembrades era comunicar as nosas necesidades, tanto a nos mesmas coma a outras persoas eh, ao noso redor para que fagan algo respecto. Ti estás triste, a xente ao teu redor ve que estás triste, que necesitas ti, cando estás triste, pois que te, que te reconforten, que que che dean o teu espazo e o mellor que fagan por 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 estar aí apoiándote. Entón, moitas veces, supoño que que que, que escoitaríades o que vos dirían em eh, e que non me, non sinto que me entendan, e que ninguén me escoita, e, e que entón e a validación é unha maneira de facer que esas emocións se sintan comunicadas, e que a persoa que ten esas emocións e que, bueno, que, que, as, que as quere expresar, sinta que estás escoitando e entendendo o que, o que están sí, sí. a dicir. Entón, ese é o tipo de validación do que eu vou falar. Hai moita xente que fala de outro tipo de validación que é de onde obtén a persoa a, o seu valor propio. Non? Entón, pois, cando che din oh, que, ven, que ben este traballo que fixeches, que ven esa presentación que deches outro día, eh, moi ben, ese tipo de validación eh, non, é, non é do que vou ah, falar hoxe. O sea, non un tema de eh, autoconfianza ou autoestima. Senón... Reforzo, non de reforzo positivo, non? Exacto. Non é de piropos, e de que vengo o fase de autoestima e de valor propio, senón de eh facer que as emocións, unha maneira de escoitar as emocións, eh entendo, e que claro. a outra persoa sinta que as emocións eh están sendo entendidas, comprendidas e escoitadas. Si, sí. sí, claro, entendo que o problema é de reafirmar, pero entender reafirmar como que a outra persoa está sendo comunicando o que quere comunicar, non se está ben ou mal, senón Exacto. que hai que hai transmisión. Exacto. Esa vai ser unha parte moi importante, porque eu vou falar dos distintos niveis de validación, porque, claro, hai como moitos niveis de complexidade eh, no, no, no tema da validación. Entón, vou vos falar un pouquinho dos, dos distintos que hai. O máis sinxelo, o nivel 1, é simplemente mostrar interese. Como sentir que, como facer que unha persoa sinta que, que ti estás escoitando as súas emocións o que está dicindo? Pois, a sentir co, co, coa cabeza. Dicir sí. Sí, sí, já te vimos. Amosar interese, amosar interese sí. eh, de maneira xenuína, non unha cousa forzada de mmm, cuéntame máis, háblame de tu padre. Simplemente como, como nas películas de psicoanalistas, non? Simplemente pois estar aí eh, tanto a nivel verbal como a nivel non verbal. Cuéntame máis sobre tu colección de funcos. Exacto, de funcos manter contacto visual, eh, asentir, eh, orientar o, a, a, o, teu corpo cara a outra persoa, etc. Eso é o básico, non? Para que unha persoa se sinta escoitada. Uh -huh. O nivel 2 sería repetir o que a persoa di, pero eh, parafraseando. Entón, eh, pois, unha persoa dixe eh, non sei que, non sei que, e ti repites o mesmo dunha maneira eh, resumida, resumes o que acaba de dicir con outras palabras. Ou seja, que con outras palabras resumes o que acaba de dicir. Sí. <laughs> Exactamente. Que ben, ben, me fai sentir esta, esta, eh, esta maneira que tens de escoitar, Guille, moi ben. Non sei por que, pero está me, está me facendo sentir moi ben. Estou no nivel 2 xa. Nivel 2, exacto, moi ben, Cari Este nivel vale tamén cando falas con alguén que fala outro idioma uh -huh. que o mellor non controlas moito entón, como que repites o que che está dicindo para asegurar que se si estás entendendo, non? O sea, non é só para amosarche que estás escoitando, sino tamén para amosarte a ti mesmo que te estás enterando. Exacto, e tamén é moi importante sí. comprobar que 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 porque claro, igual que te, estés... que te estás enterando, igual estás interpretando unha cousa estrambótica total e eh, non ten nada que ver co que, co que a persoa intenta comunicar, entón é moi importante preguntar Eh, eh, estou non no pillando é sí, eh, eh, é máis ou menos o que, o que queres dicir e a outra persoa pois pode corregir algunha parte e entón aí eh, iniciase un diálogo por favor non fagades cos estranxeiros o que me fan a min aquí algunha vez que, que diga unha cousa que non é gramaticalmente correcta e repítenma queres dicir bla, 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 bla? E repito, con, a, con, con construción gramatical eh, perfecta. lembrame a alguén, a verdade. A ver, corregir os pronomes a Darío é unha ansia de moral. Ay, bueno, o nivel 2 de validación. Xa, eu creo que xa, xa o pillaxedes. Seguinte. O nivel 3. O nivel 3 é un poquinho máis sutil. Entón, un exemplo do nivel 2 sería unha persoa eh, chega e di pff, vaya día levo, e que claro, os meus compañeros de traballo fixeron tal e tal e tal. E entón sería, parece que, que estás moi moi frustrado cos teus compañeros de traballo. Non é xulgando, non é interpretando, non é adivinando nada, simplemente describindo o que ves. Xa. O nivel 3 sería adivinar o que hai detrás dun comportamento. É dicir, hai unha persoa que ten os brazos cruzados eh, está mirando para outro lado e ti dis eh, parece que estás, que estás frustrado. É dicir, adivinhar o que o comportamento ou a linguaxe non verbal está intentando dicir. Como promover, non? Pro, promover que avance, non? promover que a outra persoa mostre as emocións, non só so recibirlas. Non, está, está amosando as emocións pero non as está poñendo en palabras entón ti ah, estás vale. describindo o que ves uh -huh. pero a través de un pouco adivinhar o que hai detrás desa conducta, dese comportamento ti ves que unha persoa eh, está claramente enfadada, pero non está dicindo que está enfadada e ti dis, parece que estás enfadado está, eh, estou unho pillando ben eh, eh, estás enfadado ¿no? que está pasando? Pero claro, aquí pode ser bastante complicado se ti non, non estás, non, bueno, se non estás, se non das no clavo, pode ser bastante complicado e outra persoa pode se mosquear, pode dicir que pasa, que ti pensas que, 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 coñedes as miñas emocións mellor que a min, porque non é o que estou sentindo. Entón, super importante comprobar que, que estás no, no certo, dicir, de bueno, é, é, así ou, ou estou inventando ou non me estou enterando de nada. Xa, formularlo como unha pregunta en vez de como unha afirmación. exacto, exacto. Exacto. Entón, o seguinte nivel é ainda, ainda máis complexo. Entón, sería entender e contextualizar as emocións da, da outra persoa en función da súa historia previa e de do seu contexto. É dicir, jo, é que ten sentido que estes, que estás tan frustrado cos teus compañeiros porque iso non é o que che facía a tua ex tamén, debe ser unha sí. causa, non? Debe ser unha causa que che que che fastidia mogollón. O non é algo que que che fai a nai mogollón que sempre me dis que che dá rabia claro, para chegar a este nivel ti tens que ter unha confianza coa outra persoa e un coñecemento eh, para non empezar aquí a interpretar e facer interpretacións psicoanalíticas estupendas e que outra persoa diga non tens nin idea, deixa de mm, dicirme como me sinto e, e facer cábalas, non? Entón, xa vedes que eh, os distintos niveis van aumentando de, de, de complexidade si sí, que cada, cada vez eh, en, en vez de simplemente mirar o puzzle intentas resolverlo, ¿no? poco. Exacto. Sí. Exacto. Eh, un pouco poñelo poñelo en palabras, porque ao final é eh, é o que moitas moitas veces eh unha persoa necesita, non? Que que lle que lle devolvas unha como unha estructura simplificada do que está sentindo. O seguinte nivel sería eh este é o meu nivel favorito, que <laughs> Que cousa máis rara de ter, non? un nivel favorito nas minhas emocións da validación. Eu teño moitas cousas favoritas, pois o meu, o meu nivel favorito da validación é este, que é eh, dicir que a, a, a conducta, o, o comportamento ou as emocións da outra, da outra persoa son razonables, teñen sentido e ainda por riba son efectivos, é dicir, que están cumplindo unha función na súa vida. Entón, por exemplo, Unha persoa está moi nerviosa antes dunha entrevista de traballo. Pois dicir, mira, ten todo o sentido do mundo e tamén estaría nerviosa no teu lugar. Incluso podes meter eh, a túa a propia experiencia de, claro, que calquera na túa situación estaría nervioso. Por suposto que sí. Ten sentido. Non é anormal. Non é anómalo. Eh, o feito de que ti estés a sentir esas emocións é normal no contexto no que, no que están tendo lugar esas emocións entendo que este é o teu favorito porque vexo que esta liña argumental está en varias das seccións que fixeches no tiro do futuro alguna vez Exacto. porque estou pensando agora o paciente identificado na, no, nada furia, nada furia tipo que a fixera me... a viaxe cos pañais estábamos sí. toda a sección dicindo tranquila, eres válida, a tua furia sí. é válida Claro, porque realmente ten todo o sentido do mundo estar furiosa nese, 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 contexto. ¿no? Sí, o que son as, a logística, bueno, pero a, a furia era totalmente válida. O método e as formas son outra cousa, pero por suposto que ti tes dereito a sentir esa emoción. E por temos que invalidala? e aquí eh, invalidala neste sentido da palabra invalidación, dicindo que é unha enfermidade mental. Pois pues exactamente igual. E o último nivel sería simplemente tratar a outra persoa a como como se fose, bueno, como válida, como unha persoa non nunha maneira condescendente, senón dunha maneira de de igual, de tú a tú, eh recoñecer as súas forzas, as súas as súas limitacións e eh, e tratar simplemente con respeto, pero sobre todo ser un pouco auténtico no? na, na maneira en que interactúas con esa persoa. Entón, esta é unha técnica, porque claro, se, se isto é forzado é como se estiveras nunha película de psiquiatras, non? o que dicíamos antes de hablame de tu papá, pero en realidad é, esta é unha ferramenta que, que eu creo que deberíamos utilizar todas moitísimo máis na nosa vida diaria, porque non só fai que a outra persoa se sinta escoitada e comprendida, senón que na miña experiencia incluso axuda a que a emoción sexa menos intensa e máis eh, tolerable. É, é terapéutico en sí que a emoción sexa escoitada porque entón a función da emoción xa está cumplida, entón pode diminuir en intensidade, sabes? Boa, tal cual. Entón, o que quería facer hoxe era que eh, algún de vós trouxera unha situación na que bueno, na que sentís algún tipo de emoción, eu normalmente recomendo facer este exercicio con algo que vos frustrou, pois imagínate ir detrás do bus eh, facerlle asesina a iso conductor e perder o bus e entón eu vou responder eh, en primeiro lugar dunha maneira invalidante e despois dunha maneira validante e contadesme cale a diferencia de como, fai, como vos fais entón quen quere ser voluntaria, voluntario unha, vez que te sentises moi frustrado, non? Pode ser unha cousa recente, pois iso, perder o bus, ou, mm, eu que sei, que, que, se chaca, que se chacaba a batería do portátil, ou así. Non sei, é que vivo nun estado de constante frustración, entón. Ai, <laughs> <Ay>, pobre. <laughs> Ten que ser unha situación concreta e sinxela, non unha, unha cousa aí elaborada, simplemente un momento de frustración. Ah, pois mira, joder, cando, cando Boris Johnson puxo a PCR... <laughs> <laughs> ese foi o último, ese foi o último. Moi ben, veña, conta. Eh, bueno, era que ia ir a un concerto, a... bueno, íamos ir a un concerto a Polonia, Eh, facendo escala no Reino Unido e, bueno, un maravilloso Boris Johnson decidiu que toda a xente que fora a Inglaterra tiña que facer unha PCR e eh, autoillarse durante un día. Entón, mm, obviamente, non non foi un pouco carallo que o proxecto entón, pois, de viaxe. Uh -huh. Entón, pois, o sentimento foi de frustración, sí. Xa, bueno, a ver, imagínate a, a cantidade de, de peña que está afectada por isto, sabes? Eh, peña que ia ir a, su, a ver as súas familias, quero dicir, tampouco pa tanto, era un concerto que non pasa nada. Aparte, canto vos costou a entrada ao concerto? Moi pouco, moi pouco, 16 euros. Pues. Bueno, pois pues iso. Entón, quero dicir, vale, sí, é unha putada, bueno, pero hai moitísimas cousas peores e tampouco creo que seja como para frustrarte, non? Pa, eh, sí, síntome, síntome, ben, síntome ben agora mesmo, é como se a miña vida fose moito mellor. Estabas moi frustrado, por isto? En serio, estabas moi frustrado? Non, bueno, si sí, un pouco, pero si sí. A ver, porque queres decir dicir, tampouco... Eh, bueno, sí, para ter un momento de rabia vale, pero tampouco creo que, que sexa como para estar aí frustradísimo, eh? A ver. O sea, bueno, y, a ver. Sabes o que tens que facer, Darío? Mira, eu douche, douche un consello. O que tens que facer é non pensar niso. Entón, vale, non pensar vale. niso é estar contento. Solucionar. dedicarte, pois, pues, bueno, pensar en positivo, sabes? En vez de pensar nisto, pois, eu que sei, sai a, a facer exercicio, pensa na, na, xente que o está pasando fatal, porque, bueno, que queres que te diga? Tampouco tens moita, moito motivo para estar así de frustrado. Uf, uf, boísima, eh? Bueno, sí, sí. este é un exemplo de invalidación. Entón, que fixen? Dicir, as túas emocións non teñen razón de ser, están exagerando e non teñen ningún tipo de, de fundamento, e, eh, e o que tens que facer é ignorar esas emocións, porque como en realidade son completamente inválidas, pois pues, non, non se serven para nada. Por un momento, lembro vos meus pais. Grazas. <laughs> os homens non choran, Darío, os homens non choran. <laughs> A ver, é que é unha cousa un pouco galega isto de ai, veña, veña, xa será pa menos. Entón, bueno, mmm, quería, quería traelo tamén por iso. Vale, esta é a invalidación. Como che fixo sentir, Darío? Contame. Pois... Ben, no, ben non, non, Eh, sentime, pois, non sei, un pouco como que che daba igual, non? Exacto. Entón, o que o que estás a transmitir é que ti non estás recibindo a comunicación de, de esa emoción, ¿no? Mm. Entón, como que a outra persoa non está entendendo, que mm. está mirorizando, Exacto, exacto, está dicindo, va, tampouco pa tanto. e unha cousa que penso que é moi agresiva tamén desa de contestación é a de dar consello do que tes que facer, porque ademais de non entenderme ou non querer entenderme, intenta solucionalo, e como ao mesmo tempo isto importa un carallo e teño que facer algo para solucionar. Consellos tón. non solicitados, os meus favoritos. <laughs> un clásico do cuñao isto sí, sí, sí. de, o que tens que facer é non estar triste <laughs> solucionado bueno, moi ben porque ainda por riba está dicindo que as túas emocións son tan insignificantes que eles que non as están nin sentindo, nin entendendo saben como desfacerse boa. moi ben vale, agora entón, contamos outra e agora si sí, faz a resposta eu diría, de contar a mesma Eu respondo sí. dunha maneira validante, pero se preferides contar outro, non hai problema. Ah, pero anterior era invalidante todo. O me claro. <laughs> había unha parte Darío. que si sí que era, había unha parte que si sí que era validante, non? Non dixen ningunha cousa validante, eu creo. No. Joder, <laughs> pois pues... Dario, te somaremo a baixísimo, eh. Digo <laughs> que teño, non teño listón aquí. Ai, <laughs> É igual que non queñece outra causa. Nada, vale, vale. va, va, volve, volve a contarle, vas, vas sentir agora... Xa verás. Esta es emanación de boas vibras. Venga. Vale. Pois pues nada, aquí íamos a ir un concerto en Polonia, e eh, íamos facer escala en no Reino Unido, e eh, o noso amigo Boris Johnson decidiu que as PC, que, había que facerse unha PCR chegar e utillarte ata que tiveras resultado. Co cal non podíamos coller o seguinte voo. Mm. Entón, mm, mala sorte porque non, non podemos... O proxecto foi un pouco carallo, non? Ostras, que potada. eh, eh, como, quero dicir, como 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 levaches cando te de que, de que había que facer EPCR de que estaba todo tal? A ver, os mortos de Boris Johnson igual están un pouco incómodos despois da, das miñas declaracións, pero bueno, o resto máis ou menos. Bueno, estarías frustradísimo, non? Sí, ¿no? sí, frustrado que estaba porque teña ganas de, de ver o concerto, que é toma, hai que velos. Xa, e aparte perdiches moita pasta? Bueno, está por ver. <laughs> a ese, a un incauto para os filletes. Jo, que putada, realmente. E aparte, quero dicir, imagino que aparte da frustración estaría un pouco o tema de, de, de non o plan en sí, senón a injustiza de unhas medidas que non teñen nin pés nin cabeza, non? Así que, efectivamente, efectivamente. Claro, que aparte, aparte da rabia, Eh, tamén como que parece inxusto, parece frustrante e aparte parece como moi desmesurado. Que sí, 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 Eh, sí sentido Boris, se nos escoitas, xa sabes Que putado Bueno, en, ves a diferencia entre os dous tipos de resposta? Como foi eh... esta, esta segunda resposta? Cal foi a diferencia? Sí, sí, o sea, xa na primeira sí que como que minoriza os sentimentos e aquí como que te interesas máis polo tema e, e por preguntar un pouco, pois, pues, como se sinta a persoa e todo o rollo, non? Mostras entón, pero... interés, non? Digamos pero non foi... A ver, eu sei o que estou facendo. Eu sei o que estou facendo. Ah, eu non, eu non no. estou Eu sei o que estou facendo. Invalidante. O está invalidando a Violeta nas súas capacidades como psicóloga. A ver, Darío, cal foi a diferencia? Como te fixo sentir a segunda intervención? Ben, mellor, sei como, como, que te interesas máis por, por min, non? Uh -huh. Por a casuística, non? Digamos. Claro. Entón, O que, o que fixen foi mostrar interese intentar adivinhar outras emocións que poderías estar sentindo tamén eh, dicir, pois mira, que putada pois mira, realmente como reflectir un pouco o que, o que ti contabas este tipo de cousas entón, a consecuencia de empregar a validación é basicamente que a outra persoa sinte que estás comprendendo o que está pasando que estás entendendo, que estás pillando a mensaxe e que estás escoitando e que mostras interese por por lo que ten que dicir. Sí, é guai porque a, a dende fora pode parecer como unha posición máis pasiva que a outra, sabes, na outra parece como que colles a historia e intentas facer algo con ela e na segunda parte como que simplemente reflect reflectes, ou simplemente repites ou reafirmas a outra persoa no que está dicindo, pero é, é é un tanto falso, porque sí que estás facendo algo con esa con esa historia, só so que non é dunha maneira directa ou como agresiva, senón é unha cosa colaborativa coa outra persoa. Claro, porque realmente estás escoitando, estás deixando espazo a que a que a outra persoa exprese o que sinte, pero ao mesmo tempo non lle estás dicindo, non estás suprimindo esa emoción. Exacto, entón exacto. supoño que deixar espazo máis que loitar contra contra a emoción, non? Loitar contra o que a outra persoa está dicindo, decir o que ten que facer para desfacerse dela e un pouco, pois, eh, descartala, dicir que non ten razón de ser. Podes elaborar moitísimo máis, entón, supoño que como é a segunda intervención que fixemos, pois, tampouco quedaba tan espontánea como a primeira. Xa, claro. né? É diferencia sutil, non? Digamos. Sí, e despois, unha cosa moi importante é dicir que é algo, o que decía Guille, é obxectivo é describir, é reflectir, non é aliarse coa outra persoa, non é dicir pois a miña a miña nai fai tal e tal e tal, pua, e que vaya cromo de naites, que horror, non me extraña que esteas ata a to cudela, porque vaya horror de señora, bla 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 bla, non é liarse, é dicir, jo, pois si sí que parece que a tua nai che, che a lata, e, e, que, que máis cousas fai, non? Un pouco amosar interese e describir, non xulgar. É moi moi importante, porque se non estás reforzando ese sentimento negativo, sabes? describir de sí. o sentimento, fai que o sentimento mellore, pero si es, se se ti estás aí metendo leña ao uh, lume, pois pues entón é cando a cosa vai a peor. Eu eu teño unha pregunta sin un pouco rara. Conta. Pode ser que haxe a xente a que a invalidación lle funcione mellor que a validación. Quero dicir, ti estás moi mal, tes unha frustración que a ti che parece moi grande e de repente chega alguén e diciche a ver, espabila, que o que che pasa pois é unha chorrada e que hai problemas máis grandes no mundo e que ti digas, bueno, pois pues, tamén te razón, xa está, non? Pode ser que a alguén lle funcione máis iso que que o mellor lle digan, pero a ver, que che pasa, contame, pode ser? A ver, hai do, hai dúas cousas no que no que estás a dicir. Unha delas é co que ti estás familiarizado. Se ti na, é, eh, que dicía, eu <laughs> Se ti na túa casa o que sempre che fixeron é iso, pois é algo co que estás non digo que sexa efectivo para ti, pero é co que estás cómoda, porque realmente claro. é o que coñeces. Pero igual que a xente que viviu nun fogar abusivo, despois sempre acaba con parellas que abusan dela ou dela, non? que claro, é co que estás familiarizado e te reo coñecido, entón é o que vas é o que vas buscar porque claro. o que sabes manexar ao final. É o mecanismo que ti coñeces para para pues, levar ese, esa emoción, que en este caso é a frustración. Exacto, é claro. e ao mesmo tempo tamén será probablemente como a ti reacciones cando unha persoa eh, comparte unha emoción contigo, pero despois a outra cousa do que dis Sil, que é moi, moi interesante, é o tema da perspectiva, porque ti nun momento dado podes ter unha emoción super exagerada eh, ante unha cousa que tampouco é para tanto. Entón, unha persoa que ve a situación dende fora pode xa dar esa perspectiva que tamén é super importante. Pero non quere dicir... É dicir, aí están dicindo baixa un pouco o volume da emoción, pero non están dicindo e ti non tens ningún motivo para estar así, sabes? Claro. Hmm. É máis o como, igual é máis o como faz que, que o que faz, non? porque podes facer o mesmo, dicirlle, bueno, isto non é tan importante, pero escoitando tamén, non? Bueno, non, importante ten que ser porque senón non provocaría emoción ninguna. Entón, aí, eu creo que non ten ningún tipo de, de dúbida. O que pasa é que o mellor é unha magnitude demasiado exagerada para unha cousa que non é para tanto sabes? Claro. A emoción é válida, porque todas as emocións son válidas, sí. E non, non existirían, pero a magnitude, ou mellor, a desproporcionada é esa desproporcionalidade é o que está provocando o sofrimento. Xa, yeah, exacto. Gracias, mamá. <laughs> <laughs> Saudos. É interesante, principio do podcast facía a broma de que eh, Violeta poderia resumir todo toda a entrada nunha nunha sola palabra técnica. E eu durante a sección toda de, de Violeta teño a sensación de que hai un estudo transversal de que a a psiquiatría achegándose a técnicas que son propias da filoloxía, porque todas estas todas estas cuestións se estudan no, dentro da filoloxía na rama da pragmática. de feito, na carreira falábamos uh -huh. moitas veces de espazos de espazos de espazos valeiros da conversa onde podes reafirmar o de outra persoa, maneiras de reformular a outra idea para que se senta para que se sinta validada, sí. mecanismos que hai conversacionais para que a outra persoa expanda o que está o que lle está costando explicar. Eh, Pienso que es medicina interesante cómo va y cara a esas técnicas para mejorar la comunicación, co, co, en este caso con paciente, pero que en el fondo funciona para cualquier tipo de conversación. Uy, 100%. Sí, mm. porque al final son técnicas conversacionales, son técnicas de, de comunicación. Eh, Entonces, que tú estás facilitando expresión. da outra persoa e ainda por riba facendo como devolvendo un resumo que fai que se sinta escoitada, entón por suposto mm -hmm. que si. Sí. Son son todo técnicas de conversación. Sí, sí. Non caer no mindsplaining con isto, eh, rapaces. Mucho pediu os libros eh Violeta para superar os traumiñas. Por que non? Sabudos, <laughs> <laughs> mamá. Pois sí, é unha técnica que a mí molame moito, parece unha causa moi óbvia, un pouco así de perogrullo, pero realmente creo que moi efectiva e que é algo que se pode empregar en todos os ámbitos da vida, realmente. E creo que todos poderíamos facer un ou mundo, un lugar un pouco mellor se validásemos máis. Pois moi ben, despois desta non sei, este pequeno paseo polo, pola, pragma, pola pragmática en da perspectiva psiquiátrica para aprendermos a falarnos todos un poquinho mellor. Pasamos xa á última sección do Tigre do Futuro de Oxe. O perdedor da pregunta de Oxe fora Darío que declarará fortísimo que nunca canta na ducha o que me parece unha das cousas máis tristes que escoitei na última época. <laughs> Podo cantar cancións tristes na ducha, eh? Bueno, polo, sería mellor, eh? eu creo que é mellor cantar cancións tristes que non cantar. Oso máis de tararear na rúa, na verdade. Pero bueno. <laughs> Então Darío, de que nos vas a falar hoxe? Eu antes de falar do tema vou facer unha pregunta. A ver que que me contestades, Sei que creedes que os aliens existen? Aliens, entendo, como vida extraterrestre. 100% si. Si, sí. sí, eu tamén creo que 100% si. Sí. Eu creo que non, que están entre nós. Ou o... que están entre nós. Pregunto, pregunto. Algueira ver algún alien, a veces ves a xente que dices, "Pos, será que ser alien?", pero pero duras declaracións. Yo <laughs> hoxe, hoxe estou dando leña para pa todos, eh. <laughs> eh, a ver, entre nós non eu non, diría que entre nós non, a ver, o sea, es que científicamente. Alien, non. alien por definición é alleo, é dicir, ten que ser de fora. Claro. Entón, bueno, si sí, poden estar infiltrados, pero eu o que entendo é que Eh, como muy egoísta y muy un poco megalómano pensar que somos la única forma de vida existente en todo el universo. Parece Yo mm. un poco... sí que lo creo. ¿Tú sí que lo Que están entre nos. Yo creo que no existen, pero sí que están entre nos. Que no existen. <risa> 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 entonces entonces sería los Os aliens de Schrödinger, Claro. ¿no? claro. <laughs> bueno. Hai que invalidar esta emoción de Guillermo, imos ir, por favor. Vamos, imos ir ao millo. Pois eu vos chevo falar de vida extraterrestre. En concreto, vou falar do paradoxo de Fermi. Fermi era un físico italiano que traballou un pouco no proxecto Manhattan. De feito, gañou o premio Nobel por as súas investigacións a que é a física de partículas, non? as reaccións nucleares, e Fermi, traballando no, no MIT, dunha conversa de, de entre compañeiros, pois surdiu a conversación de por que non existían aliens, por que non vían mm, ratillos volantes. Non? Entón, Fermi, fíxose a sí mesmo a pregunta de por que estes taliníxenas non estaban entre nós nin tampouco nos coñecíamos a non? Que decía el? El decía que existían moitísimas estrelas na Vía Láctea e moitas galaxias que no que é universo e que debería existir polo menos unha civilización inteligente, non? que é un pouco que comentábamos antes, ¿no? que como existe tan grande como o universo é tan grande, existen tantas estrelas, tantos planetas, pois pues debería existir polo menos unha civilización inteligente ou tecnolóxicamente avanzada que poderamos coñecer ou al, nun, en algún momento. No? Entón, creou un, unha creo unha figura que se chama o paradoxo de Fermi que habla pois, pues, da probabilidade de que pode existir unha vida inteligente e que esta vida inteligente sexa común non? no universo. Entón, o paradoxo pode ser preguntar de dúas maneiras. O primeiro sería por que non atopamos el na nin na Terra nin no Sistema Solar, porque máis ou menos o Sistema Solar agora mesmo temo coñecido e, de momento, non atopamos ningún. Estas veces interestelares foran posible incluso lento, como é que non coincidimos nunca con ningún, no? tanto a nivel cronolóxico como xolóxico. Entón, sería, pois, pues, por que non vemos estas sinais de inteligencia? Pois pues, entón Fermi dicía que existían distintas hipóteses para estas preguntas, eh moitos outros científicos en base a esta pregunta que se facía Fermi fixeron distintas argumentacións, non? Entón, aquí é o que pensei foi un pouco falarvos dos distintos explicacións que poderían existir, porque ainda que esas civilizacións poidan ser, vamos, raras ou estranas, o argumento da da, da escala de canto a galaxias, pues significa que podría existir o existieron en algún momento en la historia del universo. Entonces existen distintas explicaciones al respecto. La primera es que no existen civilizaciones superiores, porque directamente no existen, pues o sea, no hay civilizaciones que estén en su propio sistema solar, ni que dominen pues a galaxia o universo. ¿no? Uh -huh. Es decir. e, ainda que se esta teoría ou se, se hai tantos miles de civilizacións debería polo menos unha ser a excepción non? que existira unha civilización superior que contactara con nosco Si, sí, a idea de que se non existe porque hai algo intrínseco á tecnoloxía que fai que chega un punto no que non podes avanzar máis, non? Si, sí, efectivamente. É interesante isto que comentas porque xo estou a falar del que o que chama a xente, pois, o gran filtro, Que teoría que en algún momento da dende que a previda ata o okay, que a inteligencia que se chama tipo 3, non que sería a inteligencia superior, non de unha vida extraterrestre ou pues, interplanetaria, hai un muro contra o que todos os intentos de vida chocan, non? Uh -huh. Entón, esa ese, ese muro sería o gran filtro. Entón, dependendo de do onde onde ocorra o gran filtro, pode existir tres posibilidades. Podemos ser excepcionais, e dicir, que somos ou sea, xa que somos unha excepción que superou o gran filtro entre moitas outra é que somos os primeiros en facelo uh -huh. que neste caso pois podría ser que a, que a, a raza humana pois sería a primeira civilización que consigue pasar o, o gran filtro e a outra opción é que estamos fodidos directamente sí. entón, bueno, podemos ir ca a primeira que, que sucede se somos excepcionais é dicir, o gran filtro xa superamos, está detrás de nos pois se, se temos esta esperanza de que o filtro e o filtro estivera detrás de nós e que conseguiremos superalo, significaría que é extremadamente inusual que a vida chegue ao noso nivel de inteligencia. É dicir, este escenario explicaría por que non hai civilizacións interplanetarias ou intergalácticas, pero tamén significaría que nos poderíamos ser unha das poucas excepcións agora que conseguimos chegar tan longe. É dicir, existiría esperanza eh, o sea, son un pouco como a xente de, de, de antes de, o sea, antes de Galileo dicindo que a Terra era o centro do universo pero bueno, realmente sería esta posibilidad de, eh, o filtro podría estar ou moi ao principio, podría ser moi raro que a vida comezase nun primeiro momento eh, porque o xa, xa hai que ter en conta que na Terra tivo eh, moitísimos millóns de anos precisou de moitísimos millóns de anos para evolucionar ese filtro está no principio, pois significa que non só non hai vida inteligente aí fora, senón que pode que non exista ningún outro tipo sí. de vida. Non? Eh, por exemplo, o, o salto da, do que a célula procariota ou cariota, é dicir, a célula sen núcleo ou con núcleo. Non? Entón, pois, este, se este o gran filtro pode ser que fora do, do, fora do, do resto do universo pois non existirá outra cousa máis. Bebe, moi ben, que pasa se o gran filtro non se topa detrás de nós senón máis adiante. É dicir, a única esperanza que nos quedaría sería de que as condicións do universo estarían de fai moi pouco dentro do Big Bang por primeira vez e eh, yeah. chega un punto que permitiría desenvolver eh, vida inteligente. Neste caso, pois, poderíamos estar a, a nos dirixir ao que é a superinteligencia, ¿no? o que é a raza humana, non? Sí, a teoría esta de que estamos o sea, a evolución humana dos últimos dos séculos avanza inexorablemente cara a algún tipo de singularidade que pode sí. ser o, o pola movida computacional ou polos transhumanismo ou por algún tipo de... Sí, bueno, isto que di que como xa superamos o filtro pois pues estamos chegando a un punto no que podemos desenvolver pois pues, nova vida inteligente, non? Sí. Que teremos, seríamos como, como unha especie de deuses, non? Como... E logo está a teoría de que estamos fodidos, é dicir, o gran filtro está por diante de nós. Que pasa se o filtro está de diante de nós? Pois, que, pois que non somos ni excepcionais, ni precoces. Eh, é dicir, significaría que o gran filtro está no noso futuro. Isto indicaría que a vida pode evolucionar a onde estamos nós, pero hai algo que impide avanzar a vida máis aló e alcanzar unha inteligencia superior. Ou que sexa un... un É dicir, un suceso neutral catastrófico, ou bueno, o tema da autodestrucción das das civilizacións, non, etcétera, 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 non? Si sí, te, teño a sensación de que o do gran filtro tamén como é unha idea teórica, evidentemente, eh adoitase moitas veces empregar para fal, falar de calquera dificultade que temos diante de nós, e penso en particular agora o do cambio climático, xa teño lido un pouco por aí que esa hipótese de que os cambios climáticos serían sempre unha, unha variedade do gran, do gran filtro que implica que todas as tecnologías basadas en queimar carbono, por decirlo así, chegan a un punto no que rompen o sistema do planeta e non permiten as civilizacións avanzar máis alá de eh, explotar eh, x porcentaxe da enerxía que ten o planeta disponible, non? Huh. Efectivamente. Pero eh, tamén se podía falar eso na revolución industrial, sabes? Sí. Non sei. De feito, bueno, hai un episodio de Futurama onde ven de... Bueno, se trata un pouco esta, este teorema, sí. non? Tamén. Vale, eh, entón xa rematamos co grupo primeiro das explicacións que serían as relacionadas co que o gran filtro, non? Si. Sí. Vale, o grupo 2 de, de explicacións. Que es este grupo de explicacións o que di que as civilizacións están aí e eh, por razón lóxicas poderíamos non saber delas. É dicir, non somos excepcionais, nin nos primeiros de nada, senón é eh, o punto de partida é que a nosa galaxia, o sistema solar, o planeta, o nivel de inteligencia, non é nada inusual, nin excepcional, ata que se demostre o contrario. Entón, neste caso, hai dez posibles explicacións. A primeira sería que a vida superintelixente poderia visitar xa a Terra dende fai anos, pero antes de que os humanos estiveran aquí, Es decir, podría haber un contacto, pero simplemente sería cuspatos o cus trilobites. Lo sabía, lo sabía. O con un grupo de cazadores recolectores, ¿no? A posibilidad de segunda sería que la galaxia ya fue colonizada, pero vivimos en una zona rural y deserta de la galaxia. Es decir, ocurre en la galaxia, ¿no? Por ejemplo. <laughs> están, están facendo eh, Galicia anuar no os extraterrestres de, de nos, sabes? Con nos, é verdade. Igual hai unha lei de costas eh, de extraterrestres, esta terra xusto na costa. pero, a ver, igual igual vale, vale, explicar un pouco máis adiante, pero todas estas teorías son super androcéntricas, non? Moi, moi, bueno, perdón, antropocéntricas. Bueno, esta, esta en concreto non, eh? Pero estamos asumindo que son cousas que nos podemos percibir. Que pasase, hai outras formas de vida que non son iguais a, a nosa e que non temos sentidos para percibilas Claro, e, claro. Están Pero pero está estadeitando que hai moitas posibilidades. Vale, perdón. <laughs> Violeta, non lle spoilers a xente, home. A posibilidade de terceira te... é relacionado con isto que di Violeta, é que di que o concepto de colonización física é un concepto delirante e atrasado ás especies máis avanzadas. Pois si. Sí. Es decir, hay formas de. Puede haber civilizaciones, pueden existir, que consideran o su propio mundo como una forma de, de vida o, o para colonizarlo, incluso vivir en un mundo virtual, ¿no? Claro, es decir, sí. Por sí, sí. Ejemplo, o sea, considerar un mundo físico como algo atrasado y vivir en un mundo virtual. No, como vamos a acabar todos viviendo en un mundo de, de Facebook, entonces ¿para qué vamos a ir a otros planetas? Claro, eso pensan pensa otras civilizaciones también, ¿no? Mm. Logo, a, posibilidade de, a outra posibilidade sería que existen civilizacións depredadoras aterradoras aí fora e a maior parte de vida inteligente sabe que é mellor non emitir sinais ao exterior e anunciar a súa localización. Non? Isto sería... Eh, spoiler, non se ofixemos, así que estamos sí, sí cagada, cagada. Aí, uh -huh. que, bueno, fito, dixo, creo que comentou no Stephen Hawking, non? Que, que era un erro facelo e eh, Culpo a Carl Sagan de todo. Igual, e aquí os, como se chamou, os, os reapers, estes de Mass Effect, non? Sí. <laughs> eh, bueno, esta é a opción como máis de, de caguetas, non? A esta posibilidad. <laughs> no, eh. Eh, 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 é o nome es? científico, o nome científico é a opción de caguetas. A opción de caguetas. Logo hai outra posibilidad de que que soi un caso con vida inteligencia é superior. Unha civilización super depredadora que está moitísimo máis avanzada que todas as demais e manténse nesta posición exterminando calquera civilización inteligente unha vez pasan un certo nivel. Eh, en relación cos Reapers, este literalmente os Reapers sí. de Mass Effect. A ver, isto sería unha merda. <laughs> Exactamente. Esto, dende o punto de vista narrativo, isto es ah, é moi pouco satisfactorio. É unha merda, unha merda, explico por qué. Porque exterminar todas as inteligencias emerxentes é un uso ineficiente de recursos. Mira a Hitler, por exemplo, non? Plan, eh, estás metendo moitísimos recursos en exterminar algo e eh, realmente non te sirve para nada. Simplemente eh, unha pérdida de recursos. Non? Bueno, bueno, esa é a túa opinión. <laughs> <laughs> eh, e eh, bueno, en plan, realmente quen fose nesta teoría, pois o que se fala é que se se, se quen chegaro primeiro, pois gañou, non? E agora nin quen máis pois uh -huh. te posibilidade de de evolucionar, non? Logo está a outra posibilidade, que de aí que hai moitísimo actividade, moitísimas sinais fora, pero nosa tecnoloxía é demasiado primitiva, estamos a buscar pois cousas equivocadas, non? Exacto. Eu estou de acordo con isto. Eh, é decir, eh, aquí pois sería como cando entras nun edificio de oficinas e a xente está falando por WhatsApp, non? Eh, non utilizando outras outras vías. E ti ti vas a esa túa comunicación en falar, eh, pero a xente fala por WhatsApp en vez de falar normal. Entonces, por exemplo, sí, ou, basicamente ir a un país onde non falan o teu idioma non te enteras de nada. Sí. Bueno, non, porque sería outra forma de comunicación, non sí, outra sí. linguaxe. Claro. Eh, eh, en relación con esta teoría, eh, sinalaba Carl Sagan que pode ser que as nosas mentes foran máis rápidas ou máis a modo que outras formas claro. de inteligencia. Outra longitude de onda. Claro, pode ser que eles tarden moito máis tempo en dicir unha palabra e a nos só nos a, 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 ruido, sabes? Claro. Wow, como cosentes tío, como cosents. Claro, Unha semana en dicir o seu nome Encuentro Hablas balleno? Vale E logo outra teoría Esta teoría É das miñas favoritas que, que estamos a contactar con outra vida inteligente Pero o goberno oculto Son as Kardashian Son as Kardashian É dicir, os Men in Black De toda a vida Vamos Logo hai Outra teoría máis tamén é que as civilizacións superiores son conscientes da nosa existencia e están nos observando que, que, que está... Ah, molame. Esta chávanse hipótese do zoológico. Sí. Eu Isto é un pouco como que din das de cando tes unha serpe como mascota que durme contigo para medirte, non? A ver, <laughs> no, cando comer. Ni má, ni má, Silvia, sacando a historia máis oscura Así posible. Así, con optimismo. Están medindo para ver como comen A ver, aquí <laughs> te Aquí podemos citar, por ejemplo, un exemplo, unhos exemplos que existen na ficción Como pode ser en Star Trek Que teñe unha directiva que proíbe Os seres superiores e inteligentes Establecer contactos abertos con especies inferiores ¿no? En vez de a teoría do zoológico Para Silvia é a teoría da matanza <laughs> Están cebándonos Eu no creo que están de risas En plan, vai a pringaos Mira, mira como se o destruen a idea é moi terrorífica, non? A idea de, non, é que hai aí os aliens que te están observando, mirando a ver o que faz, e dá bastante medo. Home, oh, pero ten que ser entretido. Cámaras de seguridade e tal que nos estean observando, eso xa non, porque xa estamos afeitas, sí. pero... Pero se si son extraterrestres xa Outra pero eu, eu, eu estou con Violeta Aí o divertido, xa, é como cando tives as, as, novas do telexornal E a nova é, sabes, eh, un señor de chantada Que conseguiu cultivar unha calabaza de nove kilos E eles en plan, <laughs> mira, os humanos acaban de inventar os teléfonos <laughs> bueno, <sí. risos> Logo, outra opción, outra posibilidad de que as civilizaciones superiores est Existen, están ao noso alrededor Pero somos demasiado primitivos como para percibilas É dicir, É como se somos nós un formigueiro nunha autopista de moitos carris, non? Que Ah, guai. Por es un exemplo. Xa que non é un tema de linguaxe ni sequera, senón de magnitude directamente. Claro, sería como explicar a unha formiga a facer surf, non? Por exemplo, mm. cousas xa es esa... eh, porque realmente nos utilizamos certas formas de comunicación que igual eles que xeran primitivas e ineficientes, non? Realmente. Mm desta, de desta faría Pixar unha película si sí. E logo outra é que estamos totalmente equivocados con respecto a nosa realidade que existen moitas maneiras das que poderíamos simplemente estar equivocados en todo o que pensamos de que o universo poderia aparecer dunha forma e ser calquera outra cosa diferente como pode ser un holograma ou que somos nosos alienígenas somos un experimento é unha simulación é dicir, bueno, eh, de máis mentais, non? Esta, esta teoría é ao mesmo tempo a máis elaborada e a máis vaga de todas. En plan, sí. non entendemos nada de puntos. sabes? Eu sabedes que penso que ocorre. É bastante, é bastante palla mental. Eu creo que somos... É dicir, se, se ti pensas na, nos átomos, na estrutura dos átomos, no? elíptica tal, eh, xirando un ao redor do outro. A estrutura do sistema solar, a estrutura da lúa e da terra e tal. Eu creo que somos como unha parte dun organismo moitísimo máis grande e que realmente, pois, todos os movimentos humanos poderían ser traducidos en, por exemplo, un cancro, unha infección eh, viral, un non sei que, eh, como que somos partículas ou células dentro dun, dun organismo moito máis grande. Porque se ti pensas nas estructuras, eh, realmente hai como unha repetición de patróns. Que vos parece? Este de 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 unha rapaza que viu demasiado das veces sendo pequena eras unha vez del corpo humano. Espera. Espera <laughs> oh, que falo cos Aliens a ver que opinan disto. Aliens. Guilletas que poñera o meme eh, por aí. Si, si, Aliens. E logo última opción é que nunca existiron. É dicir que as con... que as condicións para que se para que a vida exista son moi estranos universo e incluso para que a vida evolucione e cheguen a existir edificios inteligentes teñen que darse condicións aínda máis estranas e manterse no tempo é dicir, pode ser que os impactos de meteoritos, as supernovas os refachos de gallos gama que sexan tan comuns que preveñan que a vida poida chegar a formarse ou incluso a prosperar en este caso a civilización humana e a Terra sería como algo super especial que, que se chama hipótese da Terra especial Tío, en serio, non somos, con tan, esta. Especiais. Non somos con... tan especiais. Non somos tan especiais. Eu estou con esta a tope. Esta é a mellor teoría claramente. A ah, máis ah, improbable ah, estatísticamente sempre é a mellor teoría. Non meiches ningunha película na, Eu por quero favor. pensar que non, pero eh ten toda a pinta. I want to believe. Ten toda a pinta. A ver, dende logo é a que dá menos medo de todas as que contastes, eh? Bueno, medo ou non, igual é mellor para nós. Por eso, por eso digo, estamos aquí, o noso aire, ya está, os máis listos, os más guapos y, y é, pero igual son riqueños. <laughs> claro. Igual, igual son riqueños, vai ser un resumen do programa. Sí. Aliens. Luego hay varias teorías diciendo que bueno que son inteligentes, pero no están desenvolvidos como pueden ser civilizaciones extraterrestres que se sean inteligentes, pero que Que se topen en periodos de su historia, pues semejantes esa no sé, ida de media o a prehistoria, hay que decirse a nivel galáctico, ¿no? Igual podría ser. Imagino aquí llegar a un Cristóbal Colón Alien, ¿no? A Terra. <laughs> Ay, por favor. Guapísima esta teoría, ¿eh? A la galaxia sí. medieval, y todo como... <laughs> Entraría todo como unha obra de fantasía un pouco chusca, sabes? Todo. bueno, é logo que utilizan señais encriptadas e que non podemos recoñecelas, que que isto era unha teoría que propuxo Edward Snowden nun podcast sí. con el de Grey Station, ¿no? Sí, sí, sí. indicando que pode ser que os alienígenas tiveran unha unhas sinais encriptadas que nos non identificáramos como unha fonte intelixente, ¿no? E despois, hai outra teoría que non sois escoitáchedes, que, que existía unha civilización, pero houve un ríos de barro. O hail Tartaria. E entón, de aí as ventas estas que hai nos sótanos. De feito... Hay una teoría que me hizo mucha gracia. Que, que, que hay muchísimas teorías, claro, podemos hablar de muchísimas cosas. Pero una de las mías favoritas era que los aliens que eran demasiado aliens, ¿sabes? ¿Cómo? ¿Cómo? Que podrían ser psicológicamente que, que no tuvieran gañas y se quiera intentar comunicarse con sus humanos, ¿sabes? Wow. Si, sí, é a teoría de Solaris Que é a de que o planeta autista O planeta que non é capaz de... No, non, ten ningún, in... ningún impulso de comunicarse Si, sí, ou, tamén hai historias De que pode ser que non vivan en planetas Ou que se que se isolen un pouco pois do, o, o, mundo exterior, non, etc, mm. bueno, que xa comentamos antes algo parecido, etc, non. Eh, é eh, que existen, pois, a ver, é que realmente aquí podemos falar ata horas, non, destas teorías que poden existir, non. E bueno, isto, estas eran as respostas a que a, a ecuación de Fermi, non? Fermi que iso foi un dos pais da, da bomba atómica e ademais tivose que marchar de Italia porque que as lirais raciais que fixo Mussolini pois a súa esposa estaba ameazada entón marchou aos Estados Unidos e moitas das patentes que realizou pois foi, foron pois, asumidas polo goberno dos Estados Unidos non? a propia historia de Fermi dalle como outro, outra cor o propio paradoxo, a idea de que tivo que estar Fermi traballando no proxecto Manhattan e comendo con un montón de científicos tamén moi brillantes para que se lle ocurrera a propia idea da, do paradoxo, que, que despois nos desenvolvemos ata o límite, pero ao fundamental é ter a idea no? de, de cale a estadística probable É, é moi guai porque fala tamén de que estadísticamente era, era improbable que ocurrise ese evento, non? Na nosa historia. Como sí, se se ti miras como funciona o o corpo humano é unha serie de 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 cousas que é unha enxeñería bastante bastante espectacular. Está todo pensado, sabes? Eh hai fallos e todo o que queiras, pero todo ten unha razón de ser, non? Entón pois pues, realmente ten ten sentido. El universo conspira en tu contra se si és feliz. A ver, eu a verdade é que penso que somos especiais, e eh, que que deberíamos Deberíamos quedarnos con iso, non? Que, que, a ver, realmente todo isto comezou cun peixe que quería ir do mar e agora pois pues, temos que ir a traballar para vivir, non? Así que grazas aos peixes por evolucionar e por e por estas necesidades de traballar para ter que vivir, así que grazas a evolución <laughs> e nada, simplemente pois pues, eu agardo que existan outras civilizacións ou non pero bueno, nosos tampouco estamos tan mal, non? Poderíamos estar moito peor. Digo, o final máis galego a isto posible. Pois bueno. Con... Sí. Eu, eu votei por Codes, <laughs> así que... Pois <laughs> pues moi ben. Eh, rematamos con esta recordatorio de que a agricultura, a invención da agricultura foi un error. Soa xa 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 o tigre tigre de The Omens E iso significa que chega ao seu fin un novo episodio do tigre do futuro Saímos hoxe do oráculo con forza para sair do novo ao mundo a comelo Quero dar as grazas ás nosas cómplices do oráculo de hoxe Se vos gustou e non vos queredes perder as seguintes entregas do tigre do futuro Podedes suscribirvos en iVoox, en Spotify, Apple Podcast, Youtube ou seguir en xeral o que facemos dende a que cheira papá. Emplazámos vos xa para o seguinte tigre que quen sabe o que agarda alí. Un saúdo e ata a próxima. Tigre tigre quen te pode deter. Faino pedazo se baña, teno que quede.